Nesta sala que está ás miñas costas terá lugar a reunión para asinar ou non o Pacto da Concordia. De momento está confirmada a presencia do Partido Socialista e do Partido Popular. Están abaixo na cafetería do Liceo e o Bloque Nacionalista Galego aínda non sabemos se vai asistir ou non. Aínda que, según escribiu Iago Tabarés en Twitter esta mañá, literalmente, día de nervios e tensas esperas polo futuro da miña cidade, Ourense, eu non me resigno. Parece indicar que o Bloque Nacionalista Galego sí que se presentará a esta reunión. Non sabemos se servirá para algo ou non servirá para nada. Casi optamos pola segunda opción. O Pacto da Concordia, proposto polo Partido Socialista, Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego, que dispón de 14 puntos. Un é realizar uns orzamentos, outro unha auditoría económica financiera, outro é licitar as concesións, ou outro punto é restablecer e potenciar os servizos de benestar social, outro punto é asinar unha nova relación de postos de traballo, outro punto sería aprobar o PEXON, e outro punto, marxinal tal vez, é reactivar a programación cultural en Ourense. A pregunta que está no aire é se rompeu o amor de tanto usalo entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Hai certas fontes que consideran que esta proposta de moción de censura, que non é unha proposta, é máis ben unha moción de censura contra o Bloque Nacionalista Galego, que non dixo se ia asistir a esta reunión, máis alá de chíos de algún cargo do partido. As imaxes dos últimos plenos nos que Natalia buscaba a habitual confianza de Luís Seara, e Luís Seara castigaba co látigo da súa indiferencia, deron moito que pensar. Conectaremos en breve para informar sobre o inicio destas negociacións ou non.